ven así, ve se me ven. Perfecto, sí, perfecto. Ay, hola, ya, qué divina. É que estamos celebrando carnaval os catro aquí, habrá o entroido, habrá que facer algo, non? Por lo menos que sea disfrazarse e intentar pasalo ben. Pois a verdad que sí. Sí, sí. Bueno, pois xa temos aquí de aquí Artai como debe ser, e Alba Chantal está disfrazada como debe ser, efectivamente. Ben, xa estamos aquí todas coas tanxugueias, creo que sobra a presentación. Correcto. Porque eu creo que nos últimos días foron o trending topic absoluto das redes sociais en galego, con razón. Pero o primeiro que vos queríamos así, que nos comentéis un pouco as vosas orixes. É dicir, de onde nace este proxecto e como nace este proxecto? Falo, por exemplo. Por exemplo. Pois a ver, Tanxugueiras naceu para ir de festa. Pa que mentir? Podíamos decir que Tanxugueiras naceu pois para, eu que sei, para traballar da música, non. Tanxugueiras naceu porque éramos as únicas da asociación que íbamos sempre aos seráns e ás festas e queríamos ter un repertorio para poder cantalo xuntas cada vez que íbamos a unha festa. A primeira actuación que tivemos non foi nun serán, foi no bautizo do primo de Olaia e Isabela, e a partir daí sí que tivemos un ano de recorrida de seráns, de festa en festa e... tiro porque me toca. Correcto. Ay. Que nos preguntan por aquí que significa o nome exactamente. Pois Tanxugueiras, a ver, a cousa de elixir o nome primeiramente foi porque Aida é do Concello de Ribeira e nós somos do Concello de Teo, entón, e queríamos unha toponimia. Claro, coller un nome de unha zona ou de outra era en plan, se escollemos dunha, se celábamos da outra, se escollemos da outra, se celábamos dunha. Entón, pois tiñamos uns amigos, temos uns moitos amigos en Ourense, no Concello de Rios, en Pumaces, e dixemos, pasádenos nomes así comuns e da zona, e pois nos pasaron moitísimos nomes e quedamos, vimos Tanxugueiras e gustounos. A verdade é que é unha toponimia, é un conxunto de fincas que lle chaman as Tanxugueiras. Nos inventábamos unha historia, bueno, inventámonos a historia, no, no. Había unha historia, pero nos como que era un pouco forzado, a verdade. Logo de 4 anos, xa, pois mira, Tanxugueiras foi porque foi amor a primeira vista co nome. Sin máis. Algo nos transmitía, sabíamos que Tanxugueiras nos transmitía algo especial. Correcto. E así foi. A verdade que un nome así, sí, con forza. Eu teño visto tamén así noutras vilas e tal, máis pequeniñas, por ali por Ourense e tal. E incluso nomes parecidos, pero bueno, con outros... Tanxugueiras, bueno, non? Sí, exacto, exacto, que estaba pensando non me salía. Sí. E nada, continuando un pouco, bueno, cos vosas orixes, bueno, un dos vosos primeiros virais, eu creo, fora, se non me equivoco, non? Fora un vídeo que subiran aí grabándovos mentes cantabades nuns camerinos no Celtic Connection de Glasgow, e que, bueno, foi un viral, eu lembro, na verdade, que se estendeu moitísimo por redes sociais, e claro, a pregunta que tiñamos é, eso, foi improvisado, estaba preparado, ou como foi iso? Preparado, dís, pero vos viches, hasta nos confundimos, sí. Estábamos no backstage en Glasgow, ali no Celtic, e o que fixemos foi pues, cantar unha canción, porque era o que nos apetecía. De feito, fomos algo criticadas, porque claro, é unha canción castellana, non é galega. Nos fomos a representar Galicia e nos cantamos cancións galegas, pero despois, ao meu rato de libres no camerín, podo cantar como se quero un inglés, que non sei, pero podría cantar. E fuixámonos a cantar e grabáronos, pois nós non sabíamos, despois sí que nos dimos conta que nos estaban grabando, pero ao principio non sabía o noso, con o noso licor café, que levamos a todos os lados, non pode faltar, moi importante. Sí. De feito, nós non sabíamos ni siquiera que se fixera viral hasta que nos empezaron a comentar como moita xente seguida. Nós hasta aquela, para nós era un vídeo que estaba nas redes, simplemente non éramos conscientes de que se fixera viral ni moitísimo menos. Que non sei se foi, pode decir, o primeiro viral que tivéchedes. Sí, pode ser. Pero se houve máis, non nos dimos conta. Pode ser el primeiro.
el único. O meu único único non, tampouco único, pero ese e vos cando vos dades conta de que eso, pues vamos a decir, tivo así bastante impacto, pues estamos falando de bueno, de vamos a decir que 200, 300, 400.000 reproduccións, eu aínda estive buscando de novo todos estos os impactos, bueno, e un pouco que como reaccionase, pero se non me equivoco, de 2017. Eso, pues esa, vamos a decir, exposición viral, afectou vos, significou algo para vos, tanto personal como para o proxecto? Eu creo que para o proxecto foi aí un momento onde empezamos a darnos conta de a magnitud que estaba collendo, xa non éramos as tres rapazas que íamos ao sedán, de repente había xa xente que nos coñecía. E polo tanto, eso tamén, o impacto tamén se creou para chamarnos a concertos, para que a xente nos coñecera. E despois, o impacto personal, a verdade é que nos reíamos moito, non nos creíamos tampouco que se reproducira tanto, creo que vivíamos así como nunha nube, pero sí que nos reíamos, por exemplo, dos comentarios, que nos íbamos de negro e un rapaz dixo nos chamounos lesbianas góticas, que para nós sería un nombre que te cagas, lesbianas góticas, eso vende. Joder, gótico joder. Mola, lesbiana mola, o sea, me parece un nombre, eu si volvera a ter un grupo, chamaríame lesbianas góticas. Grupo de punk ou de heavy ou algo así. Da igual, de pandereteiras, da igual. Agora non hai nombre para nada. Aquí, un grupo de pandereteiras, lesbianas góticas, di que sí, hombre. Pois sí. Pero a nivel personal, ese momento para nós non foi nada trascendental. Nós pasamos por aí, por ese momento, e seguimos, o sea, cos pés na terra, porque ao final... Xa che digo, non éramos conscientes e creo que nunca chegamos a ser conscientes da magnitude que tivo ese vídeo, verdad? Nin da magnitude que tivo ese vídeo, nin de nada en xeral. Nos seguimos traballando. Sí, claro. Nin de nada en xeral. Sendo nós e pouco máis. É como si as cousas que che pasan o vives un pouco en terceira persona, sabes? Ti estás felicitando a un amigo. Oh, moi ben, que está chindo ben, eh? Pero ti non eres consciente de que é a ti. Non sei se vos pasou iso algunha vez a vos. De conseguir así ir conseguindo algo, pero non ser consciente de todo que che está pasando a ti. Sí. E bueno, e xa entrando un pouco en materia, bueno, vos actualmente, se non me equivoco, tens dous discos publicados. Que nos podes contar, sobre todo, bueno, do segundo traballo, que é Contrapunto, ¿no? Non sei, que supuxo para vos, incluso nos víamos este xa xente que dicía que ese disco supuxo así como un non sei se dicir unha transformación ou sí, unha evolución incluso das Tan Xogueiras, non sei, que supuxo para vos ese segundo disco? Pois, fala, Xavi. Para non supuxo, primeiro, a nivel persoal, un empoderamento, non? De repente, ser capaces ou non, ou pensar que non somos capaces de producir un disco ou de coproducir un disco, a facelo a nosa maneira, e de repente, como quitar esas cadeas e facelo. Para min, eso é o fundamental do disco Contrapunto, non? Perder o medo, os perxuizos, absolutamente todo. E despois que íbamos demostrando un poquinho a pouco en cada peza, en cada canción, o que somos nós. Entón, é un orgullo, supuxo un orgullo enorme e un traballo enorme sacar o disco como Contrapunto. Si que houve unha evolución, porque hasta en Xogueiras somos personas, sí, señores, somos persoas, mulleres, e... Foi un rollo de decir, fomos evolucionando según foron os anos. Así que sí que houve unha evolución tanto na música como personalmente, e eso notase cando creas algo. Que aí eu creo que cando falábamos antes de que dicíades vos que tiverades un viral e non sabíades si máis, home, eu creo que aí tedes algunhas pezas que para min sempre foron moi icónicas do que era a vosa música. Dicir que tiveron bastante éxito. O sea, eu podo pensar, pois, Desposorio ou En Perfidia, que teñen decenas de miles de reproduccións en internet. Ademais de que teñemos videoclips moi guapos, que esa é outra tamén. A ver, é que non nos vamos a engañar. Para nós, todos os que sacamos son temazos. É dicir, sí que é verdad que con este con Midas a xente parece que chegou máis, que supoño que falaremos máis tarde deso,
para nós Desposorio e Perfidia, por exemplo, que foron os que sacamos con videoclips, estaban ao mesmo nivel, é dicir, nós sacámonos dicindo, buah, temazo, tío. Entón, para nós, todos os que sacamos son temazos, obviamente porque facemos nós e están ao noso gusto e ao noso ollo, entón, e ao noso oído. Para nós... Está algo máis, Aira, noso ollo, noso oído, noso gusto, tacto e forma de pensar, saber a maneiro. Bien, me gusta. Bueno, claro, é verdad, nós para nós sí que é unha evolución, non, que vamos tendo, pero para nós no momento que o sacamos nós somos persoas moi intensas, dámolo todo, o sea, todo o que temos en ese momento para sacar, non nos conformamos con quedar medias contentas, non, sobre todo coas cancións. Temos que estar contentísimas de decir, buah, encántame, que o principalmente un fai música para gustarlle a él e despois si dá a casualidade de que pode, ou si funcionamos nós, non? De que gusto, pois nós encantadísimas, porque ao final tamén nos encanta que a xente escoite e ao final para isto traballas, non? Pero para nós que estamos contentísimas con cada tema e creo que tamén cada tema marca unha trayectoria e unha evolución, non? Non é o mismo o disco Tanxugueiras que o disco Contrapunto, creo que marca, creo que si teño que definir o como é para min a música e os discos, diría, pois eu creo que definen perfectamente a evolución nós como personas e como artistas. Que aí teño unha pregunta. Cando queimades hai un coche, o sea, pero vos queimades de verdad o coche aí no medio da estrada, ou sea, había bombeiros ou como se apagou eso exactamente? O sea, a ver, eu cando vin o videoclip, que estaba revisando de novo estes días e tal, dicía, a ver, todo iso estaba controlado. Estaba xente que pipeaba diso e que estaba aí para estaba protección civil, bueno, demais. Para os ecologistas, que nós tamén o somos, vale, queimar un coche está mal, porque ao final contaminas moito, pero intentamos quitar todo o que poidemos para non contaminar. E queimouse 5 minutos o coche. É que un día fomos a unha charla de chavalada, e claro, falamos do feminismo, e de toda, bueno, o feminismo, que os dereitos humanos e os valores e tal. E houve un que levantou a man con toda a razón do mundo e díxonos, sí, tanto feminismo e tanto tal, pero a contaminación que? Entón, nos deixamos claro. Eu díxenlle que él tuvera conta dos chicles e de todo o que tiraba no chan, e que non criticara os demais, nada, non tuvo respuesta. Fijo que tiraba algo, fijo que contaminaba, que todo. Que sí, que está mal, pero... É un momento, xa está, xa pasou, xa, sí, xa está. Queimámolo, foi real, verídico, había lume e había protección civil, pedimos todos os permisos habidos e por haber, estaba todo moi controlado, nunha esplanada, para que non houbera ningún tipo de problema, ningún coche a seu alrededor e nada. Non se... E podo decir que hubo casi muertes, la mía, dun infartito. Dun infartito, ah, cando... Sí. A ver, impoñía, Cosas como son. E bueno, vamos a meternos así no... Vamos a empezar o salseo, a falar do máis actual, que é o videoclip que sacastes hai unha semana. Midas, aí nos queríamos saber un pouco como foi o proceso creativo para este videoclip. Borxa, si me permites... Vamos a facer a pregunta, dicir, se a sacaron exprofeso xusto antes de vir Orgullo Galego. O sea, eso estaba así planificado? Ou... Claro que sí, hombre. Claro. Para todo que... Nos dixemos, temos que ir con algo novo. Claro. É que nos preparaste o terreo para facer o directo este. Claro, o sea... claro, sí, foi todo pensado, pero para vos. Todo. Nos aí queríamos saber, bueno, eso, un pouco como foi o proceso creativo para un videoclip, que bueno, eu non mirei nas últimas horas, pero creo que xa superou as 70.000 reproduccións. Creo que estaba en 77.000, se non me equivoco. 77.000, estaba aí medrando a unhas cifras enormes, e coñecer un pouco como foi todo o proceso para ese videoclip. Vale, quen empeza? Las tres. Dame igual. Bueno, está feo, gorgorito. Vale, empezo, sabes. Para facer o que é o videoclip, primeiro, pois, tiñamos que elegir o tema, ¿no? Que íbamos a... Bravo, Isabela. A cantar. E o tema... Pera, hombre, déixame a min expresarme, que estamos nun mundo libre. Din que estamos nun mundo libre. Entón, primeiro, elegimos
o tema. Eliximos todas as letras, fixemos nosas estructuras, empatamos melodías, creamos moitas cousas, estaba todo creado e como queríamos a sonoridade. Despois desa sonoridade pasamos ya a Fer Peleteiro e a Iago Pico e eles pois axudáronnos e foron creando un poquiño, pois meténdonos un poquiño máis no tema electrónica, porque nós aí pois temos que decir que non temos de ningún conocimiento, entonces tampoco podemos entrar ahí a machete, pero sí que teníamos muy claro cómo queríamos. Y después, claro, cuando fixemos as letras, cuando hay moitas de lírica popular y otras tantas que son compostas por nós, pues decidimos o nome, que iba a ser Midas, polo rei Midas. Porque pero, Isabel, estás preguntando por o videoclip, primero. Sí, pero antes do videoclip habrá que pensar la peza, y antes, porque antes hay una canción. Pero igual ¿y cuál acabas de estropear 4 preguntas más? No, está bien. No. No hay problema, porque nos vamos fiando cosas y así se están fiando. Perfecto. No hay problema. Fiades también, como nos no mira una cousiña que tenemos todos los lunes a las 9 de la noche. Sí, correcto. Bueno, o vos tengo un poco de mejor calidad de audiovisual, porque nos hacemos así un poco más humilde, ¿no? Pero si nos está perfecto. Bueno, perfecto, precioso. Un chat aquí, un rollo allí de avisos, está todo. Bueno, pues vos seguís la historia, Isabel. Erudita. Vamos, dale. El videoclip. Bueno, ahora voy a entrar a la historia de Midas. Dale. Venga, dale. Dale ahí. Atrévete. Bueno, venga, dale. Una vez que teníamos o tema listo y escollido y todo, pues chamamos de Midas porque creo que está claro, ¿no? Nos queríamos representar a avaricia y qué mejor que pues tirar da mitoloxía, que é unha cousa que nos encanta, na que, bueno, si non coñecedes a historia, pois o rei Midas era un home que o único que quería era poder, avaricia, cartos e que todo que convertira fora ouro. Que pasa? Que si ti pides que todo que convirte sexa en ouro, pois todo que vas a tocar vai convertirse en ouro. Por lo tanto, a familia, a comida, a bebida, convertíase tamén en ouro, e era algo que imposible para poder ter unha... Para vivir, sí, hai que comer. Para vivir, sí. Para poder ter, si non comes, morres. Pero me estaba explicando. Tranquilamente. Sí, claro. A ver. Entonces, nada, venga. Entonces vai a seguir, se vai la maneira... Están picando, que conste, en directo, Están picando en directo, que ese vamos, lo mejor. Estoy picando, ay niña, sigue. No, se acabé. Entonces, llamamos Gemidas por. Creo que estaba muy claro. Sí. Y a partir de eso, pues tivemos que. Pues que empezar a pensar no vídeo, que a verdad es que tivemos a sorte, y tenemos a sorte de trabajar siempre con Trece Amarillo, que tamén foron os que fixeron Perfidia e Desposorio. E nos demos a idea principal, ¿no? Que nos queríamos que houbera ouro, queríamos un vídeo empoderado e moi cañero, e sobre todo que se vira moi actual. Nos demos unhas ideas, eles colleron a nosa historia, deronlle unha volta... Unha volta, deron ya volta a circuito e volvimos a estar en salida. E tomando en referencia o mito de Midas, eu creo que conseguimos pues, ter un vídeo que o ves e se sabes a historia de ti, pues, ten algo que ver e ademais que sexa moi moderno e moi impactante, creo eu. E agardabades o éxito que tivo e sobre todo o acollemento pola xente, foi así un rollo de absoluto fanatismo, eu creo, incluso pola nosa parte tamén, o sea é que tampouco, tamén te digo que nós estamos non somos conscientes do que tampouco, de onde está chegando isto, é dicir, nós seguimos traballando, estamos moi metidas no que temos que estar que en facer temas para próximas salidas de temas, valga a redundancia.
A ver, que nós valoramos moitísimo, as mensaxes que nos chegan e todo, e a verdad, unha parte de nós flipa en plan, guau, como está gustando. E valoramos cada xesto, cada mensaxe, cada... Non sei, para nós é como, jova, sabes? A nós estános pasando isto. Pero sí que é verdad que a xente, moita xente dizmo, pero vos ves a magnitud que está collendo isto, cantas reproduccións, cando tal... E a verdad é que, non, nós... Pois, sacamos un tema co seu videoclip, lógicamente, como dixemos antes, tennos que gustar absolutamente todas as cousas que sacamos, e esta sabíamos que iba a gustar, ou polo menos a nos gustábamos, pero non esperábamos isto, pero nós seguimos vivindo, traballando, e sin... Creo que non somos moi conscientes ainda, do que se está falando do tema, sabes? Que eran pepinento, porque sabíamos, porque para mí xa si o era. Eu poñese esa canción, Viña Marriba, con unhas ganas de festa, que non sei se é contraproducente, hoxe en día, pero unha canción que tiñas unhas ganas de festa e non podes sair, pero sí que non esperábamos que tuvera tanto éxito. Sí que esperábamos que gustara, pero non a repercusión que colleu. Entón, estamos moi agradecidas a toda esa xente que nos sigue, e que hai debates en todos os lados, pero para ver que... Vale, eu quero aclarar unha cousa. O vi que fixome moita gracia un comentario que había no Twitter que dicía, bueno, el expoñía pues, o seu criterio moi ben exposto, cada un ten a súa opinión, pero despois expoñía o rollo de, e por non falar de mafia e de drogas. A ver, eu entendo que o videoclip é oscuro e é así, pero tamén hai que ter unha mente moi, sabes, como para pensar que iso vai de mafia e de drogas, que cada un penso que queira. Pero, oye, non sei, algún centro de desintoxicación ou vida máis sana, igual te tienes que pegar, sabes? Que eu non fago que a min que se critique o que queres, porque, claro, a miña mente non me vai a eso. Bueno, a verdade é que o Chisco, tal e como iba, podíamos meter na serie de Narcos que cadraba ben. Pero claro, o videoclip non vai sobre isto. Claro. Cal era a explicación que daban? Ou só afirmaban e... O sea, había unha explicación? No. Solo dicía así, claro, a ver, mafia e drogas. Home, é unha mafia, podo entender, hai mafia de moitos clases, non ten que ser todo da droga. No, correcto. Pero ora, a droga eu creo que non se veu por ningún lado. Eu entendo o tema este de non ser consciente da repercusión, pero eu poño un exemplo, ademais, coa persona que temos no chat, que dou a benvida, que cousas, correcto, que vos fixo un análise... do vídeo, e cando unha persoa vos fa un análise do vídeo detallada, aparte el que controla desas cousas de música e tal, e recomendo que sigades a súa canle de YouTube se non a seguides. Se andes por aí, pon aí a túa canle se queres no chat e fai aí un pouco de spam. Quero dicir, eso dá a idea tamén da repercusión que ten. Quero dicir, non todo o mundo ten videoreaccións non en plan chorra, sino de análise. Eso fai, non hai youtubers que teñen millóns de seguidores a grupos con millóns de seguidores. Sí, eso non se fai a cada tema. Entonces digo para... Son... Sí, nos sentímonos super afortunadas. Quedamos asombradísimas do detalle do vídeo e da análise. Xa o puxamos un día por historias de Instagram. E, jolín, estamos super agradecidas de que se fagan estas cousas, porque para nós foi, non sei, unha alegría. Fixonos moitísima ilusión, a verdad. Sí, ademais é que se está reproducindo moitísimo o vídeo de cousas e é un orgullo para nós que fixera, se leva moitísimo traballo, que se parara a mirar todo, que se parara a comprar un libro para mirar tal, que se parara na mitoloxía, no rollo de Rei Midas, etc., pues, é un traballazo, e a verdade é que lle decimos a todo mundo que vaya, si quere entender o videoclip, que vaya... Claro, calquera persoa que non entendera ou que diga de que vai ou de pues, que lle quede algún fío aí sin atar, pues que vaya e que mire, porque a verdade é que eu non podría explicar mellor. Eso que fixemos, non, si creo que non explicaríamos con tanto detalle. Sí, a verdade que é un vídeo, o sea, super completo, que eu cando vin esta semana dicía, joder, pois eu non me cosquei nin deso, estive así tal, e sí. A verdad que sí, que dan en detalles moi guais. E bueno, tamén estes días hubo un debate así nas redes sociais, eu creo que antes o vosso vídeo, pero tamén cando xa saiu o vosso vídeo, que dun tema que cada vez cobra máis forza, digamos, non? E que é moi recurrente nalgúnha xente,
que é a cuestión do autotune. Bueno. Bueno, de feito, bueno, si seguistes en Twitter, estaba aí... Estaba díganos. Queremos saber Twitter, a vosa opinión. O Twitter, nos non estábamos en Twitter, nin tiñamos Twitter, pero Twitter é turbio, eh? Sí. É dicir... Moi turbio. A xente en Twitter bota cousas pola boca sin pensar, moitas veces. Aí é onde se concentran o maior número de opinólogos. Sí, aí hai de todo, hai de todo. Hai bueno, títulos por todos lados. Nos do autotune opinamos que nos utiliza, cada un que utiliza o autotune como queira, como se utilizan moitísimos efectos para instrumentos. Nos utilizámoslo como un efecto máis que nos gusta, que seguramente seguiremos utilizando, e nos pro autotune... No, seguramente non vai xa volver a dir que sí. A ver, Twitter é o sitio onde vai a xente a insultarse, o sea, que tampouco... Cada... Xa, por eso nos tampouco estamos moi pendientes dele. Cada rede social non queremos meter nestas lerias, pa que? O debate do autotune, ao final, é algo que sí, que é moi boa, é debatir sobre os recursos que se están utilizando na música, pero eu, bueno, xa nos preguntaron moitas veces isto e eu, nós temos unha forma de pensar. Depende do que utilices, en que medida utilices e como sexa, por exemplo, en este caso, como cantes, non? Se ti non sabes cantar, e eu paso a outro para que se faga un pouco normal e afines dentro do que cal, pois bueno, eso, pois habrá xente que se sinta en gana, pero eu creo que calquera persoa que o usa sabe que hai ese recurso. Despois, é un recurso que o podes utilizar ou non, pero por que non vas utilizar un recurso que está aí? Entón, para nós, gustanos ese recurso en momentos puntuales para darlle forza a unha canción e bueno, pois non temos máis debate a raíz deso. É un, e que estamos encantadas, co autotune aí, sinceramente. Creo que a mí non fala moito unha cousa, non? Creo que hai moito... Que a nós non é o caso, Pero que en sí hai xente que xulga por xulgar, non? Se digo que nós tuvemos coas críticas maravillosas, as críticas negativas como moi poucos, e se houbera, pois mira, é debate que se tal, pero non. Eu creo que a xente moitas veces ten medo de sacar cousas porque todo o mundo xulga, sabes? Creo que a persoa que saca un tema ou que fai calquera cousa, que escribe un libro ou que se dedica así un pouco a expoñer algo do que el quere facer, creo que a veces se vai a de huello, sobre todo estas persoas que parece que teñen que opinar absolutamente de todo. Opinar, claro que podes opinar, pero outra cousa é ir encima da persona. Se non che gusta, podes opinar, pero non os coites ou non o leas. Con iso xa está. Podes dar unha crítica constructiva, claro que sí. E aviso, non é para nós, vale? Que a nós temos... en xeral, vamos, unha xente maravillosa, pero que vexo algún artista ou alguén así que está como lapidado. Oye, pois non escoitas, non nos sigues e xa está, listo. De feito, que nes estiveron esta semana aí facendo pedagogía coa cuestión esta do autotune foron o Seberto, porque, claro, bueno, ele, non sei se neste momento, pero, claro, hai moitos comentarios que directamente din, oh, quen use o autotune porque non sabe cantar. O sea, sentencias así, categóricas, que cando ao final é unha ferramenta máis. Bueno, pero que realmente moita xente que non sabe cantar utiliza o autotune e mira, moi ben por eles, porque se ao final fan cousas chulas, aínda que canten como el culo, pois é o seu problema. Pois tamén está outro tipo de creatividade, eu que sei, canto un pouco mal, pois para algo existen os efectos, que non é o noso caso, porque poden ir. Hai persoas que cantan mellor, claro que sí, moitísimas máis e mellor máis talentosas, pero poden ir aos nosos anteriores discos ou a un directo e verá que o autotune, pois, non está feito para iso. E tamén, a ver, que é o autotune en dos cachitos, eh? Tampouco nos vayamos aquí a ir de madre. No, eu creo que a xente ten que ser consciente do que é autotune e, aparte, cando se leva, nós somos das partidarias de si se leva, que se leve e que se note que se leve e a partir de aí que a xente xa sabe cando vai autotune, cando non, cando as voces están afinadas, cando non, cando un instrumento está que se tocou, cando non, é dicir, non temos que dar máis explicacións. Home, está claro, o sea, xa está... Máis alá, porque quero dicir, do mesmo xeito que pode ser outro instrumento, ou, quero dicir, pode funcionar como outro instrumento, como outra voz, etcétera.
Pero bueno, que aquí de polemiquillas hai pa todo e pa todos e pa todas, o sea que por iso tamén. Bueno, eu que sei, hai moita xente aburrida tamén. Eu entendo que agora se critique, tamén xo digo, tal como digo outra cousa, digo tal. E que vamos facer? Eu non, porque non porque me entreteño con outras cousas, pero hai xente que digo, que é a miña maneira de socializar? Vou entrar en Twitter e vou armar algo, porque así polo menos falo con alguén, sabes? Pois sí. Pois sí. Que... Eu creo que a xente ten que disfrutar da autotune así como disfrutamos dos efectos especiais das películas, pois igual. Eu incluso ya teño escoitado a artistas decir que é unha ferramenta democratizadora para moitísimos grupos que ou artistas que doutro xeito pois non poderían compoñer. E por que non? Eu tampouco son un experto niso, pero por que non? Claro, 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 sí, sí, sí. Ti xa entras en consumir esa música ou non? Pero se ti estás dicindo que non che gusta, pero estás consumindo esa música, non ten sentido. Non ten sentido. Eu si vou dar unha crítica e dicir, pois mira, non me guste, non o vou escritar. Eu non o faría. Sí. Vale, punto. Pero se estás criticando e escoito, sabes? Non ten per min cabeza. Pero nada, que ao final pois faremos un debate en grande a ver si está ben ou está mal. Así vemos as caras todos. Porque eu creo que é mellor verse as caras antes de falar nada, así, polo menos. Pois sí. Bueno, avanzando un pouquiño, para así tocamos varios paos e non nos eternizamos moito. Bueno, que a nos, como dicía antes a Borxa, nos dá un pouco igual, pero fastidianos tamén ter aquí amarrada a xente. Falando un pouquiño de música galega e música tradicional, aínda que, como falamos ao principio con Bosco, vos dades un toque personal, un toque, bueno, personalizado, non? A esa, bueno, esos estilos, esos ritmos tradicionais, que desgraciadamente nos pensamos, creo que así, que ten un certo estigma, non? Ou sigue tendo certo estigma. Podes, bueno, hai parte da sociedade galega que sigue vendo como un tema de parabellos, que se visibiliza entre pouca xente, etcétera, ou que solo tocan grupos así, vamos a dicir, moi del año de la pera, non? E o certo que non é certo, ¿no? Que ademais está saindo moitos grupos, moitas formacións, moitas iniciativas, como pode ser o vosso caso e outras, que misturan ritmos tradicionais e adaptadas, e por outro lado adaptades, non? E personalizades esos ritmos. Entón, gustaríame ver, bueno, gustaríanos saber un poquinho como vedes este, bueno, o escenario actual, ¿no? Do que é a música tradicional galega, a música tradicional galega con esas personalizacións, esas adaptacións, quizáis o pues aos estilos actuais, e si eso goza de boa saúde, si pensades que ten trayectoria, que ten bueno, percorrido, etcétera. Todo é cíclico, e eu creo que estamos nun momento de o tradi mola, creo eu, e que a xente empeza a estar interesada nas músicas tradicionais da península, aparte do flamenco, que las hai, e existen moitísimas músicas tradicionais máis. E creo que estamos nun momento de auxe, ¿verdad? Sí, e despois, bueno, cando a mí gustaría matizar, cando se nos pon como referente da música tradicional e como que nunca se fixo algo igual, non? Eu creo que nos imos cos tempos, como Milladoiro foi cos seus tempos cando houve a eclosión da música tradicional, como Leilía subeu as pandeiretas o escenario cando ninguén o fixera, cando simplemente as panderetas eran un acompañamento, cando Berrogueto puxo unha batería no folk, que eso tamén foi que todos dicían, pero onde ides? Etcétera, etcétera. Cando Mercedes sabía... Peón, que sempre fixo que lle dá o que lle dou a gana e sempre foi unha persoa, que unha muller que sempre foi máis alá do tempo que estaba vivindo, sabe? Sempre foi un pasiño máis alá. Creo que sí, que hai moitísima xente que, o sea, creemos eso, que hai moitísima xente que contribuiu para facer o que nós facemos hoxendía. A mellor, se non se deran todos esos pasos, nós a mellor non seríamos aceptadas socialmente, porque xa todo o mundo empezou a moita xente detrás dou pasiños para estar hoxe onde estamos. Pois sí, a verdad que... E como vedes de cara ao futuro todo eso? Pensas que o momento 12 seguirá, como un pouco comentades? Efectivamente, bueno, vos dicides, ¿no?, que ides acorde un pouco cos tempos, igual que outros foron con outros tempos, pero bueno, vos vedes que isto ten certo percorrido.
Sí, no, temos... Bueno, vamos... Fala. Por percorrir temos o mundo enteiro, sabes? Como país, como comunidade. Creo que unha das cousas que me gustou moito a raíz do que estábamos falando de sacar vidas é que hasta xente que non fala galego, xente que lle importa tres narices se pertenece a Galicia ou pertenece a Extremadura, que xa... Extremadura, por poñer un exemplo, viva os extremeños. Que ao final xa unha comunidade, non? Como unha comunidade de orgullo. De eu son galega, eu son galego, esta é a miña música. E a raíz de Midas, viuse iso. Veu como xente que pasaba aos enlaces a xente de outras comunidades de España ou de outros sitios e dicía, esta é a miña terra, non? Que eu creo que é o máis importante. Pois xa que estamos na página de Orgullo Galego, pois ese orgullo galego que tanto necesitamos. E creo que sí, que isto queda moito por descubrir, moito por avanzar, e vendrán os novos e as novas dando caña. E que habrá, como todo, como decía Aida, ciclos, non? Que este cíclico habrá unha baixada, subida, baixada, pero eu creo que estamos, molaría estar nun punto de non retorno, non? Inda que non vayamos a máis, polo menos non ir a menos. Sí, nós o que queremos e o que estamos, non sabemos como vai ser o futuro nin como se vai a desenvolver, pero o que sabemos e temos claro é que nós vamos intentar levar a música tradicional galega e o galego ao sitio ao que se merece, que é ao nivel de todos os estilos musicais. Por lo tanto, sempre vamos a loitar polo noso, vamos. E, bueno, e continuando coa cuestión da música tradicional e tamén ligando coa lingua, eu aí teño unha pregunta, porque sí que nos interesa saber a vosa opinión, que sí que é certo que, bueno, durante moitísimos anos tense vinculado directamente a música en galego coa música tradicional, non? Como se realmente non houvese outros estilos que tamén fixese música en galego, non? De feito, sí, nos, bueno, temos comprobadísimo, moitísimo, en Orgullo Galego, que cando metemos publicacións para que a xente recomende grupos en galego, para que outra xente poida ver, non? Inda, os 60, 70% das respostas que temos... son de música tradicional. Son de música, sí, son de música tradicional, non? E, sin embargo, cada vez hai máis música en galego, pois, bueno, de trap, hip-hop, heavy... bueno, de todos os estilos posibles, e cada vez están aparecendo máis grupos, ¿sí? Por que pensades que hai, bueno, por que sucede isto? Home, eu creo que Daida. No, Daida, que non falaste antes. Eu non desprestixo ningún tipo de, mientras, o sea, ningún tipo de música, quitando as letras do reggaetón, trap e todo eso, que é o que non me gusta, pero encantan os ritmos, non desprestixo ningún tipo de ritmo. Ahora, eu creo que cando se fala de Galicia, a mellor téndese a cultura, sabes? No sentido, non só no idioma. Entón, eu creo que che vai como que ben implícito a veces, sabes? A xente ou nós mesmos, bueno, eu sí que o mellor sabría diferenciar, non? Pero hai moita xente que o mellor vai no pack, que me parece increíblemente guai, porque así tamén vamos nós, non? Que estamos no tradición, pero... Sí que é verdad que a veces costa, non? Que a tradición, que é música tradicional, co galego. Non, parece que queda un pouco máis aí, aislado. Entón, despois, a xente que fai música en galego ou tal, para min, é como que a escoitan, pero non está denominado, como decir, como, non para nós, non sei explicarme, é como a tradición galega e a música de pandereta para a maioría da xente, como, va, está aí. Entón, cando dís música galega, inda que a xente estea cantando en galego, non asocia iso. Non sei se me... Eu creo que o noso idioma está tan rexeitado pola nosa sociedade, polos galegos, que non se nos ocurre que o galego tamén pode estar no trap ou no hip-hop, eu tampouco creo ou en que músicas sea... que socialmente están valoradas por riba da tradicional. Eu tampouco creo, o sea, creo que é iso, pero tamén creo que moita xente ve como que vale, por exemplo, Berto, que lo está petando, ou moitos outros grupos que a xente escoita, é como guai, está en galego, pero non asocian tanto, como ten música galego, pues vai, a ver, esto de las panderetas, como era, sabes? Sí. É a impresión que teño eu, e a mesma vez, é como a impresión que teño eu e o que di Aida, sabes? Son como esas dúas partes. Cando, joder, aparte, eu creo que precisamente teríamos que avanzar, non? Cara unha
cara a unha sociedade na que estea normalizado o galego no sentido de que, alén de escoitar a música tradicional, que é necesario, é fundamental, eu creo que vos estades dando aí un pulo, sobre todo tamén para chegalo a xente moza, importantísimo, pero eu que te sei, tamén pois ir a unha discoteca e poder escoitar música en galego ou estar nun pub con música en galego bailando, sabes? O sea, eu creo que... Claro, hai... Encantaríame estar nun pub que non fora da zona Valle de Santiago e escoitar algún tema en galego. Claro. O seguinte, bueno, aí tedes que meter algún boso tamén para el bailoteo nocturno. Bueno, que comidas podes petalo, eh. Por iso, por sí. Iso. Habría que eu que hai que convencer a alguén que o poña por aí. Sí, sí. Sí, eu penso que ando de poñer. O que pasa que agora que onde pos? No, claro, ora nada. Ahora, miras, claro. Mola porque eu imagínome, ¿no? Entrar pois no Avante en Compostela e escoitar Midas, entonces ti entras e pode haber unha persona facendo así e outra persona bailándoche tradicional. Entonces eso me parece maravilloso. Pois sí. O vos sería ampliálo, non? Salir do que o Avante e ampliálo para o resto. Aquí é unha Coruña, claro. Digo que tampouco hai, non hai moito donde elixir, tamén para escoitar música en galego. Bueno, ahora xa nada, pero cando se poida outra vez, por favor. Sí. Sí, sí, sí. Eu creo que cando se poida a xente vai sair xa como tan cegaos, coas ganas de sair, que xa lles podes meter calquer cousa. Sí, sí, sí. Tamén, que a mí podes meter calquer cousa despois de música. Sí. Me dá exactamente igual. Eu vou a bailar e decir, mira, que le den. Mañana vuelvo a ser yo. Sí, sí. Bueno. Que eu estuve aquí, aparte de mirando eso, estuve vendo aquí, porque está aquí miña prima, está vendo o rollo en Twitch. Y entonces estuve viendo los comentarios. Estuve por aquí. ¿Qué poño? Pides a Eurovisión. Sí, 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 correcto. Nos vamos collendo los comentarios. Eso sí que olí muchas veces, ¿eh? O de Eurovisión. Hombre, teríamos ahí un claro candidato para que gañara primera representación de Galiza, pues... Podería ser, si nos deixa, ¿no? Eu o que non teño claro se o criterio para gañar en Eurovisión vai ser porque fagas unha, non sei. Non teño que eu non estou moi segura de se iría a Eurovisión, a verdad. Pois teño que ir a Eurovisión, porque hai que pelear de dentro. Hai que pelear de dentro. Se queremos que se cambien as cousas, non vale de nada pelear de fora. Hai que pelear de dentro. E aí... É cando podes facer algo. Desde fora, podes decir, eu nunca, pero desde aí non faz nada. Donde fías, é aí, no campo de batalla. E aí, vamos, aí, representando... A ver, eu vou, se a min me poñen unha banderita... Unha banderita de España, pero tamén se me poñen a miña galega, sabes? Eu creo que tal... Sí, así, mentre cantas. Pero hai que estar aquí, tío. Aquí está un idioma de... Aquí está un idioma que tamén está na Península Ibérica, colegas. Pues, y ya sí. Está. E agora xa con micro. Antes de seguir, vou de dicir a Keicha ir a papá. Por certo, grazas por esa raíz, que antes non o dixen, bueno, puxeno polo chat, pero, quero dicir, porque como estamos conversando, moitas veces non nos dá tempo a ir metendo todos os comentarios de que día xente e tal. As preguntas sí que as vamos anotando, vale? Pero, bueno, quero dicirlle que grazas por facernos esa raíz que sempre se agradecen. Pois, un pouco seguindo con isto, e é que falábamos de que non se pode escoitar así en ningún pub, en ningún garito, en ningún furancho, en ningún festi, pois vamos a falar un pouco sobre festis. No, vos tedes aí en axenda algo diso, o sea, cando vos poderemos ver un festi? Hai algo axendado diso? É dicir, bueno, mellor en novembro. Pois... Claro, que a pregunta é cando vai haber un festi? Esa é a pregunta. Claro, tamén. Eu creo que este verán ainda non cae. Non vai ser un verán tan normal como a xente se pensa. Eu penso que vai ser algo como o ano pasado e que poucas cousas vamos a poder facer, a verdad. O sea que non temos nada aí no horizonte. Temos, sí, temos, pero é que todo isto está como tan collido por pinzas porque...
como evoluciona a cousa e como claro, vaya hoxe ten, mañán no, pasado sí, pa outro no, despois que sí, sabes, estamos todos iguales, non se sabe. É como hasta que chego, a, non o día, la hora exacta, esa hora na que vas a probar e que te subes ao escenario non se sabe se si vai facer o bolo. Entonces, sabe Dios. O que che miran a fiebre que che digan, non podes subir, por exemplo. Que unha cousa que pode pasar. Aida eu que estamos con 37, eu, moitas veces se temos calor ou nos agobiamos, eu a mellor podo chegar aos 37, ti Aida tamén. E como pase a 37 común, xa tens que esperar, e eu, a mellor en verán, sabes? E eu sudando, en plan, a ver, que é mi temperatura normal, que entendo, que entendo, pero é a miña temperatura normal, eu teño unha temperatura alta, Aida tamén. Aquí é máis. Pedindo a todos os lados, eh? Eu creo que temos sitio en Bayón, temos sitio en Carballera e tal, está todos os sitios. Pois mira, esa é a nosa agenda. Sí. Que Luís aquí comenta da Carballera de Zas, que mo dixo antes por WhatsApp e dixo, me pregúntalle se si van ir a Carballera de Zas. Digo, non, se, non sabemos se si hai Carballera de Zas, pero eu traslado a pregunta. E de ir a Carballera de Zas. Cando xa fomos a Carballera a tocar, pasámolo genial, e nos esperamos voltar a todos os sitios onde fomos xa a tocar, porque nos sempre dicíamos o mismo, ¿no? Que ir un ano e o siguiente xa era moi forzado, que esperara un par de niños, pero como que este ano e o anterior casi non se fixo nada, pois agora xa non vai forzar nada, é dicir, que nos volvan a chamar. Pois sí. A ver, o gallá volvan, ¿no? Pronto, todas esas tal. A verdad que, eu sou, por exemplo, sou unha persona que lle gusta moito ir de salir, ir de festis e tal, con algunhas persoas que temos por aí polo chat, ademais. Pero bueno, esperemos que tal. Entón, pero así, vamos a decir, no que é o normal, non sei se nos podes dicir, mira, tal día nos vemos en tal sitio e nos aí vamos, vos no. E eu vamos a gravar aí algo. Non está... podemos por agora dicir nada, porque claro, é que se non se saben aínda os festivais se van a facer, sabes? Claro. Non temos no. Propostas, pero como son propostas, non podemos dicir nada, entón estamos atadas. Nos teñen atadas de pies e mans. Correcto. É unha canción de eso, de atadas e pies e mans. De pies e mans. Non é unha canción. Ou é o concurso que me vino ahora. Bueno, dalle, non sei. Foi un cortocircuito. Bueno, nos tamén queremos saber un pouco a vosa opinión. Como, como analizades o papel da muller na música tradicional, pero non só actualmente, senón pois xa indo un pouco máis atrás, fai 40, 50, 80 anos, non? Un pouco como mira, en conclusión, que isto é unha cousa que dixo un día a Sabela e ten moita razón, ou Olaya, non me acordo quen fora, non somos un pack, non? Tenemos el pack malo, que é mujer, pandereteira e cantareira, por lo tanto, nunca vamos a ser músicas. Pois isto pasa agora, imagínate... O sea, ese é o que di a xente, que non somos... Que somos claro, música, claro. Calquera outro que toque, cante, outro tipo de música. Eu non sei a quen foi de vos, que nunha entrevista, e isto igual me pode equivocar, como falaba de sobre isto, non, as dificultades que había para crear, sendo muller, música tradicional, fai moitos anos, pero incluso falastes un tema que eu, a verdade, que nunca me decatara, de que moitas veces, incluso cantando mulleres, sempre se falaba, pois, si era un neno... Bueno, un neno... Ahí está, sí. Sobre eso, no, entón un pouco sobre esas cuestións. Sí, a verdade é que sempre, si vos fixades... A ver, mira, para empezar, decir que o mundo da pandereta foi un mundo de matriarcado en ese aspecto, pero ainda así, as coplas tradicionais, as nanas, todo eso, as nanas iban dirixidas a nenos. Bueno, todas, pero... Pero sí, casi todas. A ver, e as coplas tradicionais, eu, nos agora que estamos, o sea, xa levamos moito tempo mirando coplas e todo eso, pero agora como estamos mirando moitas cousas aí, pois volvimos a darlle unha vista a todo, non? E a cantidade de coplas machistas que hai, que eu é que creo que queda de cada 90 hai dúas que non son machistas, sabes? É unha barbaridade, pero unha barbaridade. Entón, nós tamén facemos ese traballo, non? De coller ao mellor un anaquiño desa copla e darlle a volta, non para insultar o home nin para insultar a muller, sino ao mellor para empoderala, sabes? Sin insultar a ningún tipo, nin home nin muller, pero empoderándonos a nos mesmas, como, ei, estou aquí dándolle esa volta, pero sí, a verdade é que a veces hasta, e mira que
vexo coplas diarias moitas e cada día me sorprendo un pouco máis. A todo isto, sempre sin olvidar que as mulleres e as señoras as que agora se van a recoller son músicas, son artistas e son poetas, ¿no? Que nunca se lle recoñeceu o traballo que fixeron e que nos deixaron. Entón, é algo que, pois, sin actualidade ainda costa que che recoñezan como música, a elas, pois, moitísimo máis. Entón, creo que hai que reforzar eso e dar a visibilizar todo o que esas mulleres e homes tamén, claro, que nos deixaron a todos nós. Que, bueno, o sea, ligando o que falábamos antes dos festivais e agora con este tema en cuestión, o certo é que, bueno, aquí temos unha rede de festivais enorme, pero a presenza de mulleres no escenario e non só no escenario, quer dizer, todo o que rodea, todo o que hai alrededor dun festival, non? Sigue sendo ainda moi moi pequeno e na gran maioría de festivais. Sí. Sí, bueno, eu creo que tamén pasa unha cousa. Unha é a falta de mulleres tamén instrumentistas, inda que hai moitas, pero é como que costa máis dar o paso, porque temos metido na cabeza que é algo de homes. Hai moitas mulleres instrumentistas, pero hai máis mulleres que están pues, cantando e interpretando esa peza cantando e non detrás, non? Eu creo que tamén é porque, claro, tampouco se lle dou, agora estás empezando a adiantar un pouquiño, o sea, a avanzar un pouco, pero tampouco se lle daba oportunidade, parecía que a muller era que tiña que ser vocalista e despois todo se tiña que rodear de todos os homens para tocar, e non é así tampouco. Eso que querías dicir, non, Xavi? Sí, claro. A mí non quero dicir que non haxa, tú dicindo que non é o mismo. É como o fútbol. Agora hai mulleres e mulleres e mulleres e nenas que xogan o fútbol. Pero antes non era imposible e improbable que se fijo, va, eu acordo, me está xogando no recreo e non haber nenas para xogar. Pois isto pasa o mismo, non? Os nenos xa ponen unha batería na man. E máis antes, entón, pois hai menos mulleres que homes para tocar. Porque... vamos a ver, é como que non é o noso terreno. E claro que é o noso terreno, cada vez hai moitísimas máis mulleres, e somos moitísimas máis mulleres as que estamos pues, con instrumentos que a mellor está tachado como de homens. Con isto non quero que ninguén se ofenda, porque estamos nunha sociedade onde temos pues, a pel moi fina. Entón, simplemente é algo que está cambiando, pero que costa cambiar. Claro, e decir que hai moitas... Bueno, hai decir que a nós tamén nos dixeran que por ser mulleres que nunca poderíamos liderar un grupo ni poderíamos salir adiante, eso dixeron a nós, ¿verdad, chicas? Sí. A cara, entonces, de máis. A cara, aparte, sabes, non é, no, a cara. E decir e que hai mulleres artistazas como a copa dun pino e creo que ou montan elas o seu propio grupo ou a veces non se lle dá esa oportunidade, sabes? É que hai que coller as riendas, que hai moitísimas mulleres, nós temos que apoiarnos entre nós e que hai artistazas, hai que coller o timón e dicir, oye, mira, isto é o que me apetece facer, son unha música como a ti e como calquera outro. Dedícome a isto e é o meu soño. Igual que técnicas de son, igual que técnicas de luces, igual que calquer, vamos, a calquer traballo deste tipo e de calquer outro. Pois sí, a verdad que tal cual. E aí, un poquinho, pois, avanzando tamén, para non... para xa, vamos a decir, indo hacia o final desta conversa, por certo, comentar que si hai alguén que teña algunha curiosidade, pregunta, interés especial pues, en algo pues, da música ou da obra ou do grupo das Tanxugueiras, que o poña por aí polo chat, porque nos fomos coñendo a xer unha preguntiña rápida que faremos agora, que algunhas eran moi interesantes. Pois nada, que adiante, que é o momento. Un outro tema que nos gustaría tocar para tamén ver a vosa opinión e que opinades un poquinho disto é sobre o tema do galego. Máis ou menos foi algo que viuculizamos en varias cosas que comentamos ata agora, pero bueno, vos obviamente a vosa obra en galego, entendo que o estilo de música
incluso como personalizades a vosa filosofía, ¿no? Para ser feita en galego. Si isto non é así, corrixídeme, pero bueno, si, por lo menos é o que eu detecto. Pero tamén, por outra parte, non sei, algo que vemos moito, ou que en Orgullo Galego nos pasa moito, que hai outra xente que argumenta que temos moi boas artistas facendo cosas en galego, e moi boas artistas facendo cosas en galego, pero que se fixeran outros idiomas, pois terían máis éxito, ¿no? Ou chegaría a máis xente, ou, bueno, poderían, vamos a decir, pois, non sei, vivir mellor, ou estas cosas, sí, de cosas, ¿no? Seguro que sí que terían máis éxito, por desgracia. Porque, xa che digo, cando o propio pobo non respeta nin valora o seu, quen o vai a valorar, non? Pero eso o que non pode ser é impedir a xente que está facendo música en galego e cousas en galego a que para de facelo, porque que temos que seguir todos remando e pouco a pouco escalar esa e chegar ata a cima para que o galego, porque si é como decía Olaya outro día nunha entrevista, si nos escoitamos música en inglés sin ter papa, sí, todo mundo pode escoitar música en galego sin ter papa del, que aparte que o galego enténdese moito mellor. Fíjese agora, un segundo, que quero facer un inciso co que acabo de dicir. Claro, que a mí foi moita gracia, moitísima gracia, a xente que se ponga a chapurrear inglés, sin saber, disfrutando da canción, que eu, esa son eu, entende? E que claro, hai música en galego, e dices que pena da letra, pero que pena da letra, o sea, que estea en galego. Eu ríome e digo, a ver, se vai nada estaba chapurreando en inglés, que sabes tanto inglés como francés, sabes? E ora diz que pena da letra. O sea, eu creo que a música é un sentimento. Da igual en que idioma. Hai músicas en outros idiomas, en mogollón de idiomas que eu non coñezo, e a disfruto igual. Creo que é un sentimento, unha vibración e punto. É que hai que romper esta barreira e deixarse de tonterías. Hai xente que canta en castelán, hai xente que canta en galego, hai xente que canta... Que cada un cante no idioma que lle dé a gana. Fai música. Claro. A día... Que unha... Sí, dai, dai. Dalle. No, fala, que estabas aí. No, dalle, que xa estás. No, digo que a día de hoxe sí que é verdad que si algúns proxectos fixeran o que están facendo en castelán, triunfarían máis, pero o que temos que loitar é para que é cambiar o chip. Claro, facer cambiar o chip. Claro, é cambiar o chip. Sí que hai moito deso de, por que tedes música tradicional e non fazes outra música carva del que te... Porque queremos facer música tradicional, porque é a nosa música e porque foi o que mamamos desde pequenas, e en galego, porque non se nos ocurre facer música tradicional en galego, pois facela en outro idioma, non? Sería algo super... Mira, vou facer un pis, vale? Digo, por se preguntades por mí, non penses que morrín. Vou facer pis. Aguila. Non hai problema. E, bueno, eu concordo. Aparte, joder, eu, non sei, teño escoito música en moitísimas linguas, sobre todo moita música en euskera, e aí sí que non entendo, pero ni papa. E, sin embargo, quen sabe castelán vai entender prácticamente casi todo do galego ou do catalán ou o que for, non? Quero dicir, son linguas con moitísimas similitudes. O sea, eu creo que é máis un preconceito que unha realidade. Claro, é que hai que cambiarlle o pensamento á xente. Claro. E bueno, e nos sobre esta cuestión de idioma, porque bueno, Twitch é unha rede social que bueno, ten unha media de idade moi nova, aquí a maioría da xente é xente moi moi nova. Habería que ver a media de idade da xente do chat, a ver se si era tan nova. Digo porque sí. Pero bueno, en todo caso, vos tamén, bueno, sodes unhas persoas, sodes referentes para moita xente nova, non? E na cuestión do idioma, queremos ser, bueno, que lle diríades vos a unha rapaza ou un rapaz, bueno, pois que quere comezar a falar en galego, mais que ten, bueno, vergoña ou que algo que sucede, non? Ou medo a presión social, o rexeitamento, que é algo que, por desgraza, segue a existir, non? Os neofalantes teñen moitísimas dificultades para poder normalizar o uso do galego no seu día a día. E nos pensamos que vos podedes apuntar... Mira, eu creo que se fai moito dano na sociedade, non solamente os que falan castelán se burlan en sí que hai dos que falan galego, porque os hai,
sobre todo un rapaz que sempre falou castelán e de repente, pois cambio o chip e di, pois, a miña lingua, eu sei falar castelán, pero non sei falar galego, a miña lingua é o galego, vou a intentar, pouquinho a pouco, cambiar o meu idioma. Non solamente a iso, senón, vou a decir algo que sei que vai ter repercusión en contra miña, pero eu, a xente esa que fala un galego normativo, está de maravilla falar un galego normativo, escribilo tamén, pero non se pode ir a cañón. A xente que está aprendendo a falar. A xente que está aprendendo a falar, porque entón eso está maldito, eso non se di, eso non sei que, non se escribe así, entón a xente é como que está aprendendo a di, pois falo mal, non o falo. Eu creo que hai que non hai que tensar tanto corda. O peor galego, o sea, é o que non se fala. Por lo tanto, falalo mal, pois xa, pouco a pouco irás falando mellor. No, despois cada zona, non? Por exemplo, eu falo, intento ir mellorando, ou polo menos saber como se din ben as cousas, e ir evolucionando, non? Cada un tamén fala como se cría. E a min, pois, a veces, dicimos palabras, sobre todo Aida, por exemplo, que ten o acento da costa, que ten o seseo e a geada, sabes? E que din parín, cajín e cousas así, que para min ao principio fixo-me moita gracia, con perdón, de verdade que me encanta, pero fixo-me gracia cando me falaba así, e que é un rollo de que por que se vai a perder de cada zona, non? Creo que o galego normativo está moi ben, hai que saber escribir, hai que tal, pero que despois que cada un sea un pouco libre. Sí, claro. Aquí sí que siento, hay que tratar de falar ben, a xeada non é falar mal. Claro que hay que tratar de falar ben, pero, por exemplo, no meu día é moi difícil decir almofada, teño que pensarlo, digo almohada. É moito así que vai implícito o castelán, o galego que a min me ensinaron, pero vai con palabras en castelán. Cada día intento curalo, cada día intento cambiarlo. Non, pero unha persoa que empeza a falar en galego, e non se pode meter tanta caña, hai que relaxarse un pouco, porque estamos os que non falarían galego nunca e o teñen como algo super mal, e despois está outro extremo, que eu creo que os extremos son mal. Vamos a relaxarnos todos e decir, pois sí que claro que podes decir en un momento, mira, isto non se dí así, pero bueno, tranquilo, tal, xa irás pouco a pouco, no, claro, caña tan mono, entonces no, o sea, creo que eso tamén é contraproducente. Ou mesmo a nós, que nós, por exemplo, intentamos falar sempre o mellor galego posible, pero hai palabras que se te escapan. E claro que vou dicir unha crítica constructiva de dice así ou dice tal, pero que hai veces que eu sinto moito, pero... ¿Qué? Perdón, Ali, que estou chocorrando o tempo porque me vas... atrasada. No, fala, que despois falo. No, eso, que a veces, pois, que un é humano e equivócase. Lógicamente, quero dicir, está guai recordar e está ben que esa xente que diga, oye, isto é así, é así, pero creo que hai que respirar un pouquiño de que ser galego implica tamén sentir o idioma, sentir a terra, sentir moitas cousas, non hai que ir a de güello. Ou eu, non sei se di así e non quero que me digan nada. Eu vou dicir unha cousa, cando a xente di, é que claro, estas deben de falar castelán, perdona, ti ves a miña prosodia, falo galego, creo que desde que empecé a falar, desde que empecé a falar, sempre me falaron un galego na casa, pero sempre hai algún castelanismo que intentas quitar ou sacar, pero que sempre, a veces aparece, porque ao final é como te crías, é o que claro, quero dicir. E ao final, por exemplo, é que, isto tamén nos lo dixeron moito, ¿no? En Midas hai unha parte que é arrodíllate a arrojalo, e realmente é o xeonllo, é a xeonllarse, pero que como para nós iso é... que nunca falamos así en no noso gallego, sabes? É dicir, nunca dixemos vome a xeonllar, era como super... Hai outras palabras que sí que colleríamolas e poñeríamos, pero nese momento era como para nós dicir tan raro a xeonllarse e como para nós rodilla ou arrodillarse é do noso día a día, dixemos, bueno, pois vamos a deixalo porque é mellor que nos sala así como nos sala nós diariamente que ter que forzalo. É un dos exemplos, sabes, que sí que hai cousas que vamos cambiando, pero hai outras que non vemos pues, necesarias nese momento. E a ver, hai que dicir, imagínate a canción, na forza, a rodilla te arrojalo, a xón ya te arroja. A ver, escoita, tamén vai un pouco co contexto. Nese momento, entras un trabalenguas un pouco tal. Claro, un pouco trabalenguas para nós nese momento tamén. Claro, quero... Que se está creando,
Estades vos metendo en, como di outro, en polémica dura, ou sexa. Pero que as polémicas son boas. Si os sí, sí, no os... Mira, eu vou dicir unha cousa. Aquí... Vou dicir xa o último. Creo que hai moito ofendido, así claro digo, porque non somos persoas que loitamos pola tradición, loitamos polo idioma, intentamos sempre documentarnos, mirar como se escriben as cousas, mirar como se din... Vale, creo que é fundamental. Amamos o noso idioma, non falamos outra cousa que eu, polo menos, que non sexa galego. Intento falar sempre da mellor maneira. Amo a miña terra para mí, e non me imagino vivindo noutro sitio que non sea na miña terra. E quero dicir que sí que pode haber moitos que discuten, e para iso está o debate, pero somos tres mulleres que loitamos polo feminismo, polo galego, polo noso idioma. Se algunha vez decimos algunha palabra que non está ben dito, creo que non hai que lapidar a nadie, e creo que todo mundo somos humans e que hai que entenderse un pouco máis. Viva o galego normativo, viva todo os variantes do galego, pero... Sigo dicindo que hai veces que uno fala correcto de todo, que sí que se debería, pero creo que non hai que lapidar a nadie. Punto final, e creo que aquí ten que acabar xa o tema. Que nos ofenda a xente, que nos ofenda a xente, que respira un pouquiño, vivamos como galegos e non andeamos aí a que ti falas mal, que ti falas ben. Todos intentamos facer o mellor posible. Que está. Que aquí está se creando un debate, pero un debate lo guai, eh. Sí, bueno, por si acaso, porque despois hai moito ofendido que eu Que entendo, ¿eh? No. Nos aquí, normalmente, a quen increpa, tenemos unha espada aí fuerte que xa o banea directamente. No, o sea, eu creo que o bonito problema. É, pois, non estar de acordo sempre, pero creo que se a nós se nos pode achacar moitas cousas, claro que sí, que se nos pode achacar un montón de cousas, pero que non loitemos polo galego ou que non loitemos pola tradición. Eu tamén penso que... quero dicir, aquí o que iba comentando a xente, ademais de que realmente cando todo o que se forma no chat tamén non só é con quen fala no directo, neste caso con Bosco, sino tamén entre eles que van tal. Non era un pouco, eu creo que ninguén puxo en dúbida ao compromiso. Pero por si acaso, creo que estas cousas estaban decilas, non? De que cada un pode ter a súa opinión, claro que sí, é tan lícita. As opinións concretas, claro. Ademais, eu aí, e digo xa para rematar co tema, vexo unha clara diferencia en todo caso entre rasgos fonéticos propios do galego, como pode ser, falamos antes do seseo, da geada e de outros rasgos fonéticos propios de partes territoriais do país, que xeitos de, bueno, vamos a decir que masiva pois metida de castelanismos, tema dos claro, pronomes pero creo que temos que, e xa acabando este tema, parece que tú levando o programa e non é así, creo que hai que ser un pouco máis flexibles, no sentido que hai moita xente que o falou así sempre e que se está esforzando, ou moita outra xente que falou castelán toda a vida e se está esforzando, que sí que hai que falar o mellor, que o noso idioma é precioso, sí, que hai que facer todo o posible, sí, pero creo que hai que relaxarse un pouco e aplaudir a xente que está empezando a falar. Eu estou de acordo, ¿qué? Eu estou de nós, creo que o fai por todas as xente, que eu sí que coñezo, non sei se vos pasou, pero eu sí que coñezo moita xente que di, eu non falo galego porque me dá vergoña. Pero non ten que por vergoña falar galego, sino porque o mellor que non sei, non porque hai xente que dixo, non sei que si, ou rieuse, ou tal. E en plan, claro que sí, que cada día tens que mellorar o teu idioma. E claro que cada día, pois tens que dar un pasiño máis. Simplemente o debate era ese de estamos facendo ben, estamos facendo mal a hora de estar en riba dun dicindolle estamos facendo mal. E non o debate dicen... O debate se finaliza con a xente que fala gallego, non nos podemos burlar da xente que está aprendendo a falalo. Punto e pelota, se acabou. No, a ver, eso... Siguiente tema. Eso creo que esto, eu estou de acordo, e ademais eu son dos que pensa que o tema este de andar corrixindo a xente, da igual en galego ou noutro, pareceme algo de bastante mal gusto, en xeral. Bueno, eso xa a xente que me rodeo sabe. Entón, eu aí sí que concordo co tema. E obviamente, home, eu creo que... Conste que, a ver, eu aí sí que teño... A xente que sobre todo a xente neofalante, eu son neofalante, vale, por exemplo, e aparte nun espazo xeográfico como é Coruña, que era certamente hostil no seu momento, bueno, e sigue sendo, pero, o sea, cando un ten unha idade, pois le dá un pouco igual, ya todo. É certo que, bueno, hai certa comunidade de galegofalantes que sí que ve con vos ollos e axuda eso. O tema que sí, claro, pero que isto non quere decir a maioría, quero decir, esa xente que se pon a xulgar
que o pense e pense que o mellor unha persoa está facendo un esforzo moi grande por cambiar o seu idioma materno, porque sí, sempre falaron aquí a falar o que el quere e o que el ve correcto nese momento, sabe? Eu non sei a que nos referimos, non nos referimos a que todo o mundo que fala galego ou que fala un galego, pois como hai que falalo, estea criticando. Non, nos referimos a esa parte de xente que hai que ter un poquinho máis de comprensión e pensar que todos somos humanos e cometemos errores, punto. Nada máis. Sí, está claro, está claro. Que máis temos por aí, Borxa? Que me enfadame moito, sinto que me crispa, de verdad. Que non sei, que vimos estar de chill, como din por aí, non vimos estar enfadados, ni a discutir. Non, estamos enfadadas, Non, no, me xa o sei, enfadadas, ten o noso carácter, que eu, a verdade é que claro, é que cando a xente di eso, xa podedes cambiar de tema perfectamente despois, pero é como que claro, que me ofende, sabes? Como cando alguén me corrixe así desas maneiras, é como que me ofende, no sentido en que eu sei que teño que dicirlo de outra maneira. Non se mo din, oye, mira, intenta falar así, ou cando din así, por que isto dice así? Temos tenido comentarios, non, así en YouTube, isto dice así ou dice así, a ver, intentamos facer o mellor que podemos. E cada día esforzámonos un poquinho máis, pero creo que hai que ter un poquinho máis de cancha, un poquinho máis de tranquilidade para decir as cousas, para, non sei, eu é a miña opinión, creo que a veces pois se vai aí e non hai que ir, sabes? Hai que ir. Eu creo que as cousas ditas ben tranquilas, e vou dicir eu que son aquí la cara, que de pronto ladro, pero que son moi boa persoa, Eso tamén nos pasa a nós, Eso pasa nos tamén. Tamén. Pásanos cando igual metemos un erro nunha publicación, sí. Nos veña moitas veces a de huello, pero moi pouca xente, unha minoría, pero claro, claro, que é unha minoría, claro que sí, e a nosa mellor, pois non nos ofende, non, porque sabemos quen somos e sabemos o que queremos promover e o que estamos difundindo claramente, pero claro, entendo que unha persoa que está comezando a falalo, pues que a mí daría me para atrás, ou empezo a falar inglés e todo o mundo me dice, diría te cagues la boca. Por favor. A outro punto, que esto me aburre ya. Venga. Vamos a pasar, eu creo que podemos pasar xa o final, as preguntas do público para xa ir rematando. Aquí preguntiñas que non teñen que ver con esto, sino con outras curiosidades que vos queren trasladar ou preguntar. Sí. Guapo, de feito, aquí enviáronos unha pregunta que nos non entendemos, pero que nos enviaron por Instagram, pero que volvamos a facer a ver si vos sabedes. Que aquí nos din, que clase de amor bizarro tedes con certo instrumento? Nos non entendimos a pregunta. Que clase de amor bizarro temos con certo instrumento? E como interpretas isto? Non temos nin idea. Nin idea. Pois, a persoa que un puxo, por favor. Si está aquí no chat. Eso. Que si está no chat, que o diga. Que dé a cara. Que dé a cara. Bueno, vamos con xente que... Triángulo de amor bizarro, preguntan por aquí. Non sei. Bueno, vamos con preguntas normais que puso. ¿Eh? ¿Qué? Falamos triángulo. Xavi, escoitaseche mal, ou só lo escoito eu mal. Si falarán triángulo. Do triángulo, dis, do que levamos en... Sí. Podes, bueno, que o clare e decimos. Correcto. Dima de alevo que dixen o de preguntas normais. Digo, preguntas que se entendan, home, referíame a iso. Alba preguntaba antes sobre colaboracións que facedes vos, ¿no? Entón, efectivamente, pois falada que tedes feito con Nao e Son da Rúa, temazo auténtico. E Alba vos pregunta, con quen vos gustaría facer e con quen non o faríades nunca? Mira, eu nunca colaboraría con David Bisbal. Ah, por que non? A mí non me importaría. Bueno, a mí non me gusta. A ver, primeiro, con que colaboraríamos? Vamos aí, vamos a pensar ben, porque non pero, de meter oito, sabes? Pero podemos poñer calquer persoa, o sea, da igual o nivel, non, no que estén. Sí, aquí a pregunta non especifica, ou sea, que... A mí... A día de hoxe é que eu vou por etapas, non? Vou por etapas de fanatismo. Eu a día de hoxe moriría tranquila se colaborara con Nati Peluso. Buas, home. Hoxe en día é a jefaza, pa que mentir. E con quen brincaríamos? Eu con David Bisbal.
Eu me chamei con xente ou convertimos Borne. Convertimos Borne non coloraría, con Bisbal non coloraría. Tal como está agora Miguel Bosé, tampouco colaboraría con él. No. E con moitos que salen aí apoiando as extremas dereitas, etcétera, etcétera. Ta con Taburete tampouco colaboraría. E igual con moitos. E colaboraría con outros tantos, sabes? Vale. Pasamos a seguinte pregunta. A ver se si atopo aquí de cousas. Que di, que preferides? Maneo, muiñeira bella, unha boa empuñada? Buah, eu, a miña muiñeira bella me parece a cousa con máis estilo que hai tocando pandireta. Gústame todo, pero a muiñeira bella é como que, buah, transmíteme elegancia, transmíteme poderío, a min, eh? Eu, con maneo. A mí Muñeira Bella tamén me dá, é que cando toco Muñeira Bella e canto como que me que como que estou aí como se eu estuera dando todo e desestreso, sobre todo, pues Muñeira. Agora é o momento cando os ignorantes preguntamos que é cada cousa desas. Sí. Ah. A ver, Olaya, explícalle aí como si estiveras dando clase a alguén. Non tía pandeireta, eh? Vale. O maneo é pos a man así e faz un... Bueno, sí, estándar. Bueno, estándar. Abaixo, arriba, arriba, abaixo, arriba, arriba, abaixo, arriba, arriba, ta, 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 ta. Vale. E despois a xota, pois é... É que eu non sei que é a xota. A muñeira bella. Muñeira bella. Muñeira bella. Muñeira bella. Pois o muñeira bella, é que, claro, como está difícil explicada, non? Mira, a nivel rítmico, si para nós... Si para todo mundo a muñeira normal é pa para pa para pa para pa para, como nós, como as pandereteiras decimos, sí, ou médico, está. Médico, plátano, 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 a muñeira bella o acento tan un segundo. Entonces en vez de facer pa para pa para pa para facemos pa para pa para pa para, pa para. Ou como ensino eu, propano, propano, propano. Claro, é que a min o papara liénseme, sabes? Porque tan con papara, papara, e entonces digo, "Oye, pois pues, dalle o acento en propano, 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 propano", e así cambia, son ritmos que mola moito, a verdade. Anima a todo mundo que empeza a tocar a pandeireta ou que se interese un pouco polo instrumento, porque mola. O que ten a muñeira bella é que é como un ritmo aínda máis ancestral. Entón, sí. É como que che é festa, sabes? A muñeira bella é tralla, tralla dura. Está ben, está ben. Eu cando queirades dámosvos unhas clases de pandeireta e tocades aquí de, como o festival de fin de curso. De feito, Alba Chantada di aí que podíades dar clases de pandeireta online. Trasládavolo como idea, eh? Aquí. Sí, hombre, estamos en tantas cousas que non nos dá a vida. Correcto. Perdón, vale. Jesús. Eu xa digo que xa o dixen que eu preguntaba desa total ignorancia, xa eu asumo e no, é normal, a ver, se nunca tocaste a pandeireta, é totalmente normal. E que o raro sería que o souberas, se nunca, sabes, xa. Non estás metido en este mundo, non tocaches a pandeireta. A ver, non, a mí mandasme de tocar o a trompeta e te digo, che. Vale. Correcto. Sí, eu sei tocar instrumentos, pero ese no, concretamente. Entón, pois, es lo que hai. Que máis temos por aí, Borxa? Noso los... É que non entendo moi ben este nick. Bueno, noso los W. Pregunta aquí. Supón midas tamén un cambio no plantexamento dos concertos? Ides a reservar o estadio Vero Boquete para o próximo concerto? Buena pregunta. Estamos nun proceso de asimilación de como imos facer os directos. Claro que os directos pues, van a cambiar un pouco ou bastante. E vamos a, pues, a medrar como estamos medrando. Creo que todo necesita súa implicación. Pero, sí, nos, eu claro, creo que o máximo que nos aspiramos a todos, sabes, non nos queda pequeno nada. Despois xa a vida nos poñerá cos pés na terra, xa nos baixará, pero
creo que sí, que claro. Claro, o está libre de todo que te quedamos por. Pregunta. Eu non estou de acordo aí con a miña compañeira, con a miña irmã. Sí que é verdade que é o que quere decir, non? De que non cerramos portas a nada, no sentido en que andamos, nós vivimos o momento e traballamos para o momento. E se chega, chega, e claro, nós non dicimos que non a nada, no sentido en que nos imaginamos en calquer sitio, pero a mesma vez en ningún, sabes? Traballar e traballar e traballar e traballar. Sí, que estou dicindo. Que para nós non é imposible, porque nesta vida é imposible. Pero sí, que a vida nos pode costarnos no chan e que nos leve por donde queira. Nos, claro que un ten que confiar no que fa, ten que dalo todo, pero se non confías ti, nadie vai a confiar. Aí sí, aí sí. Pero claro, aí sí que che dou a razón. Sí, eso está claro. Eu creo que aí o primer xeito paso para chegar a certo sitio é avanzar e crelo. E eu, vamos... Hai moitos proxectos, neste caso musicais artísticos, como pode ser o voso, que eu creo que o teito sigue sendo moi alto e que non está acadado. Bueno, isto é opinión personal de persona que ve, que non me gusta dicir consume, porque non me gusta dicir que consumimos música, porque sou moi mercantil, pero, bueno, que escoita e que lle guste e tal... Que disfruta, no, que... Eso é. Si pon aquí un xuxo de toque, estaría a tope con xa. Porque... Porque Suso de Toro, non sei se Alba se refira a que Suso de Toro outro día, cando estivo aquí, tamén dicía que a mocidade, como a vos, que estáis aquí facendo proxectos, lanzadevos, dadelle forma, non sei que, dadelle pa diante, tal, pois... Así, claro, claro, plan... eu estou de acordo con mi irmán, o que pasa que eso, que no, que donde nos leva a vida, iremos con ela, e onde non, pois non, pues porque no, a vida é así. Correcto. Comentan por aquí tamén, e xa quedan poquiñas, comparamos con Rosalía, sí. E que moita xente está facendo esa comparación, que vos parece? Maravilloso. Yo agora estou en momento fanatismo Nati Peluso, pero tuve mi momento fanatismo Rosalía. Nos intentamos pues facer a nosa música, e claro que hai toques de outros e de outras, é normal, ao final é o que escoitas, non? E bueno, ao final a similitude que temos é que é a fixo da música tradicional, que ao final é flamenco e nosa música tradicional en galego, e ao final pois é que todas as músicas tradicionais de raíz teñen unha base en conxunto, e por si lle pasa autotune xa, non che digo, xa teñen nada máis parecido. Pero a ver, a quen lle molesta un xogador de fútbol, sempre poño o mismo, non? Que empeza a xogar, que o comparen con Messi. Pois a nós que nos comparen con Rosalía e que nos comparen desa maneira, pois non nos pode parecer mal, seríamos unha soberbia se nos parece mal. Sí que non facemos as cousas por parecernos a ninguén, pero claro que hai similitudes ca xente, e que as similitudes sexa con Rosalía e non que está petando, pois perfecto. Correcto. Vale, bueno, quedan dúas preguntas e xa rematamos. Pregunta Beo Bachter do Ágoro, que de onde veñen as tanxugueiras e de que agrupación de música provides? Ou si sodes, pois si pola contra sodes autodidactas. Pois, Ali, mire. Pois, no, as tres nacimos cunha pandeireta debaixo do brazo, como que di. Desde pequenas xa nos apuntaron a tocar a pandeireta e a bailar. E Isabela e eu nunha asociación de teo que amamos. E Aida, eso te lo contestar ti, que es tu vida. E eu... Levo toda a miña vida na Asociación de Baile e Música Tradicional Tahume, que é de Ribeira. Daí salimos, nos? E outra preguntiña, que opinades das plataformas como Spotify, Apple, Deez, non coñezo, só coñezo Spotify, vais, vos coñeceredes máis, etc. Son vos para difundir a vosa música ou son unha estafa? Pois a verdade é que eu, como persoa, non controlo nada diso. Sí, eu tampouco me podo meter en eso. Eu tampouco, non controlo moito de... Claro, como nós tampouco somos que somos a nivel galego, así que somos algo coñecidas, pero a nivel estatal non, e claro, non sei como vai... Claro, nós temos a xencia que nos leva todo eso, non sei como vai... o rollo das reproduccións, canto che dan, canto non che dan e como é o rollo. Entón,
sí que estaría ben que o que somos moi deixadas, que as tres nos enteráramos como vai o tema, pero non podemos entrar a valorar algo que non controlamos. Correcto. Vale. Bueno, eu creo que xa podemos pasar ao cuestionario final. Antes sí que quero aproveitar para mandarlle aquí un saúdo a Rubén Ríos, que anda polo chat. O que pasa que se me esqueceu antes mandarlle un saúdo. Xusto, eu creo que non estaba el antes. Comentamos ao principio, antes da entrevista, o da serie Arrieiro Somos, que temos aí a ligazón arriba de todo. E nada, que estedes pendentes para os seguintes capítulos que van a sair. E xa para rematar, bueno, temos un cuestionario, como vos comentábamos antes, cinco preguntas. Entón, se queredes, podemos facervos unha cada un e logo, bueno, ou como vos queirades. Ou se queredes respondervos... Sí, eu... Non, que... Ti fai que responda quen queira, claro. Claro, vos itán e aquí isto vai ao mellor postor. Pois a primeira é que recomendedes un libro. Vale, eu teño un libro... Non é en galego, é en castelán, pero se for en galego tamén os recomendaría, non tiene ningún problema con galego, non vou entrar aí outra vez. Que se chama Teoría King Kong. Vou vos ler un pequeniño do que trata para que vexades. Escribo desde la fealdad y para las feas, las viejas, las camioneras, las rígidas, las malfolladas, las infollables, todas las excluidas del gran mercado de la buena chica, pero también para los hombres que no tienen ganas de proteger, para los que querrían hacerlo, pero no saben cómo, los que no son ambiciosos ni competitivos, ni la tienen grande, porque el ideal de la mujer blanca seductora que nos ponen delante de los ojos es posible incluso que no exista. Teoría 5. Correcto. Vale, a siguiente sería una película. A ver, falo eu, pero eu vou falar sempre desde la cursilada máis grande. Son doña cursis, me encantan as películas de amor. Hasta agora era Titanic, El diario de Noa. Pero claro, que agora vin a de Ha nacido una estrella. Era esa, non? E quedei tan enamorada desa peli. Teño moitas máis, pero que son pelis que me marcaron no corazón, pero de verdad. Non sei se sabedes que to... A de Lady Gaga con este, ó, que me parece impresionante. Como se chama? Sí, o tipo este. Bradley Cooper, ¿no? Ese, Bradley Cooper. Mi Bradley Cooper. Tuve toda unha semana intentando buscarlo en miles de películas. Salvou unha cuarentena, si vos digo a verdad. Vale. Collemos o tal. Bueno, eu tamén si teño que recomendar, unha das que recomendaría tamén sería Solo en casa, que é unha película clasiquísima, pero que son as películas que nos marcaron. Entón... Sí. isto está moi de moda, bueno, moi de moda, que se fixo, que conta en pequeniña parte, pero casi todo é ficción, que é La Isla de las Mentiras, que está gravada nas Illas Sons, que bueno, que non sepa a historia, aí está unha rapaza que é Aida. Contalle un poquinho sobre a historia das Illas Sons e a peli. Da Illa de Sálvora. Da Illa de Sálvora, home. Non vai sobre iso. Hai outro que Ons, hai que dicir. Sí, pero as Illas das Mentiras vai sobre a Illa de Sálvora, é moi ben falado, Aida, que me liei. Está toda feita na Illa de Sálvora, é unha directora galega con moitos actores galegos e a verdade é que a mí moloume moito e a historia da Illa de Sálvora non se coñece, pero é algo que todo mundo debería coñecer, é máis en Galicia, pero se falas da historia da Illa de Sálvora e non sei se vos coñecedes esa historia. Sabes, se te vas a enrollar con cada rollo así, non acabamos mañá, eu queño quedar. Entre Leo e... Quedan dúas nada máis, non... Quedan dúas. Eu estive aí prestado. Fai un eu non teño presa, Eu non teño presa, pero teño sede e ganas de cenar. Pero nada máis. Están actualizando que son as heroínas de Sálvora. Sí, son esas, as heroínas de Sálvora. Que me parece moi mal que non se sepa esa historia, porque pasou de verdade, simplemente porque foron mulleres. Pasou unha cousa como Titanic, pero Titanic conta da Illa de Sálvora, non? Porque foron mulleres que rescataron a... De feito, hai un libro, hai unha película que saiu non hai tanto sobre iso. Sí, La Isla de las Mentiras.
Eso, sí. Sí, eu estive fai un par de anos ali en Sálvora e xa nos falaran desa historia. É verdade que unha illa, e bueno, e a historia que hai alrededor da illa moi pouco... Buah, flipante. É moi pouco sonada, porque vou dicir, eu hasta que coñecín a Aida, eu non sabía desa historia, eh? Sí. E pareceume increíble, puxeron os pelos de punta. Sí. Vale, pois nada, a seguinte pregunta sería que recomendedes un creador ou unha creadora de contido en galego. Isto, bueno, xa sabes, dá igual escritor, escritora, cantante, pois youtubeira, youtubeiro, o que for. Aidi, vale. Home, pues, non sei, que hai tantos, eu que sei, Guadi Galego, non sei, Cés, Xavier Díaz, pois os grandes, non? Os que estiveron sempre aí tamén. Sí, despois... E sobre todo, que a xente, porque eu sou moi seguidora de Twitch, vexo, o sea, vexo a Ibai, a todos estes, me mola, o sea, non xogo videoxogos, pero encantame velos xogar. Isto é como cando vexo unha tipa a maquillarse, pero despois me tomei eu aí diante do espello e non me maquillo. Entón, sí que sei que hai e vexo e sigo moitas contas en galego en Twitch, así que a xente que vaya buscando como Gabi, en Xebre Gamer, moitísimos que hai e que fan de todo. Home, e despois temos que nombrar a noso gran amigo Cousas, non? Que nos fixo aí o volver a nombralo, que nos parece que fai unha labor enorme tamén, como se chama, que nunca me acordo o nome. Aí está. E como se chamaba outro? Pero xa non está, non? No. Agora creo que xa non está. Bueno, sí, claro. Todos estes que aparte da xente que crea música ou literatura ou tal, que agora nas redes sociais está aí moita actividade de xente en galego, que lle den aí unha visual. Sí, a verdad que sí, que hai unha a nivel digital, nós que desde Orgullo Galego seguimos, bueno, creo que seguimos a casi todos ou a casi todas, se non a todas. A verdad que para difundir e tal e estas cousas, e a verdad que houve un boom así, sobre todo nos e no caso que comentaba agora a Aida de Twitch, Twitch en galego, houve un crecemento exponencial nos últimos, non sei, 3 meses. Nos empezamos a facer directos en YouTube. E nos pasamos agora a Twitch e xa desde que nos pasamos o sea, saíron moitísimas máis contas, sí, que están creando un contido, a verdad que moi, moi, moi bo. Non sempre... E de todo tipo. ¿Eh? E de todo tipo. E de todo tipo, sí, efectivamente. Que non é só o tema de videoxogos que tamén, sino tal. Nos, mira, poño un exemplo, nos somos 95 ahora mismo en directo. Normalmente somos a canle que máis adoita ter. E sempre aproveitamos para... Cando acabamos as, no, as conversas que temos, pois irnos a outra canle máis pequena para descubrila, no? E ir tamén facendo descubrir a xente que fai cousas super interesantes. Aí, Borxa e eu aí, ás veces nos metemos en canles a saudar a xente, en plan, buah, dale adelante, a seguir tal. Y, qué guai. Sí, sí. Eu creo que todos nos temos que apoyar, non? Creo que se a un nos van ben, a un lle vai ben, vai nos ir ben a todos, porque ao final todos, en certa medida, estamos loitando polo mesmo, que é o idioma, difundindo, pois, cada un que sabe facer millor, pero sempre, non sei, creo que nos temos que apoyar moito, sí, porque... está claro, está claro. Sí, por exemplo, aí, da xente que está comentando aí no chat, por exemplo, aí temos a varios streamers, dos últimos comentarios, para mí, temos ao Jaitas, que streamea videoxogos, Fortnite, LOL, a Quecheira Papá, que ademais dun magazín cultural tamén streamea diferentes cousas, a Miguel Fiero, que non lle pecharon a conta, pero que outro día nos puxe uns temazos hasta, non sei, eu marchei máis 3 e pico da maña pa cama e aí seguía a Miguel poñendo temazos, era o noso Paf discoteca particular, por exemplo. Entón... que bonito, formar unha comunidade, sí, sí, así, sí, non? Sí, aparte comenta aquí... Moisés, que empezou a streamear ahora. Onte streameaba Tetris. Tamén vale, o sea... Sí, e de feito sí, comentaba o Jaitas, e ten razón, que a raíz do confinamento moita xente empezou a facer, bueno, canles de Twitch, vídeos en YouTube e todo iso. Entón, bueno, ten esa parte positiva de que animou a moita xente a lanzarse, a crear contido en galego e tal. Correcto. Que guai. Que se anime todo o mundo, home. Todo o mundo que teña ganas de facer algo, que se anime, que pa iso estamos. E todo o mundo pois, vai verse benvido no que queira, na música, nas redes, no que lle dé a gana.
todo mundo ten algo que contar para min, eh? Todo mundo ten algo, unha vivencia, algo que se dá ben, todo o mundo. Pois sí, pois sí. Bueno, eu creo que podemos rematar esa coa última pregunta, que que digades, bueno, que para vos, que significa para vos o orgullo galego? Para min, o meu modo de vivir, non me, o sea, o orgullo galego para min é a base, non? Do meu día a día, no meu día a día. Desde o paisaxe, desde o idioma, desde todo, que sei, eu creo que non sabría vivir sin o orgullo galego. Se nós marchamos e estamos entrando, se estamos en Portugal, estamos ao lado da fronteira e xa parece que cheira a Galicia, sabes? Xa nós somos moi moi morriñentas, nós temos isto da terra aquí e non nos quitan daqui, polo menos a min. Xa vos lo digo. Sí, o que dixo lá, eu penso que é exactamente igual. Para mí, bueno, todo o que dixo Olaya, non? E é un sentimento tan sumamente profundo, non? Que é como que cando encontras a un galego fora da túa de Galicia, cando é como que é como se fora a casa, non? Para mí o orgullo galego é todo o que implica a terra nosa, a fala, cando escoitas a un neno, unha nena pequena falar galego, ese é o orgullo galego. Un orgullo de comunidade, non? Un orgullo de comunidade onde nos respetemos e sigamos medrando a nosa lingua e, sobre todo, pois que cada vez existan máis nenos e nenas que falen galego. Para min, o orgullo é todo iso que implica un sentimento que non se pode describir con palabras. Sí, pois sí, pois, bueno, eu creo que xa rematamos, xa non quedan máis preguntas. A verdade que nos pasaron o tempo voando, e iso que levamos a unha hora e 40 minutos. Entón, eu creo que xa é hora de deixarvos ir cear. Sí que comentar antes de nada a xente que non marche, porque vamos a comentar os directos que vamos a facer a bandeira a semana. Sí, e contestar aí algunhas preguntas que hubo aí ao final, sí. Para nós directamente, sí. E en cuanto a vos, nada, darvos as grazas, a verdad, por poder contar con vos, porque ademais non sabemos que esta semana, un pouco o que fomos seguindo de vos, estivestes moi liadas, moitas entrevistas, moita tal, onte no lugar, bueno, e esas cousas, non? Entón, darvos as grazas por dedicar o vosso tempo a estar aquí. Jo. Nada, moitísimas gracias a vos. Gracias a vos e a toda a xente que pois vos escoita e que vos ve, que estuveron aquí tragándose a nosa entrevista. Chicas, chicos, mulleres, homes, somos intensiñas, querédenos así, porque creo que é a nosa esencia e que... Paz e amor e paz salón. Ahí está, que o Marteo xe viño de hippie. Vaya hippie del palo. Pois o mesmo digo que Borxa, moitísimas grazas, eu creo que foi un prazer, vexo que todo o mundo que está no chat tamén agradecendo, valorando que, bueno, o voso tempo e que nos contarades tamén un pouquiño pois que a vosa visión e as vosas experiencias sobre moitas cousas. Entón, pois nada, Pois Jova, nós temos que decir moitas gracias porque gracias a contas como a vosa por facedes país, non? Creo que a comunidade que tedes é un orgullo galego para todos, non? Así que moitísimas gracias por facer este contido, porque ademais é super complicado, ademais é botarlle moitas horas, joa, pois ten que existir contas como a vosa e que a xente pois vos apoie e que apoia todas eses streamers que están aí dando todo e que usan o galego, podendo usar o castelán, pero que é unha convicción, non? E eso, pois graciñas. Pois... Gracias. Correcto, moitas gracias. E nada, deixamos vos, se queredes sair, pois podedes sair xa da conversa. E nos seguimos uns minutiños, amigos, amigas, non vos vaiades, que vamos a... Chao. Chao.